Vale. Entonces, ou empezamos ou estábamos un ano sin clases. Entón, se empezou dese xeito como algo transitorio. A metade dese ano empezouse xa que unha empresa, a partir, non sei exactamente desde que mes, empezou a facer unha persona física que ten unha creada, creo que unha SL, e se ofreceu para xestionar esa escola. Ela facía os cobros, tiña como persoa do Concello con moito traballo, estar controlando todos esos cobros, controlar as devolucións, todo o que era para ver que estaban facendo ben, e ao mesmo tempo para iso, pero foi nos últimos meses do seu período, 2 meses ou así, os anteriores, isto de xaneiro, facturas con todas de xaneiro, todavía estaban facturando dese xeito. E todos eles cando empezaron a traballar, a prestarse servicio aquí dese xeito, todos dixeron que estaban prestando, tamén non éramos os únicos pagadores e autónomos, senón que estaban prestando clases en outros moitos sitios, en outros moitos concellos da zona, para non incurrir en alguna outra cousa. E agora creemos que temos que facer xa de outro xeito, xa máis normalizado e temos xa máis tempo e o vamos a intentar solucionar o antes posible. Se temos que empezar o día 15 de outubro, pero o día 1, pois empezaremos, pero o vamos a quitar ben. Xa se premuras empresas. 167 son facturas todas de Fenosa, bueno, chaman de horas natural. 167? Sí. Vamos a ver, hai uns sitios que nos parece desproporcionado, non ven só neste decreto, hai varios. Campo de fútbol novo de Cabanatán, campo de fútbol de Cruído municipal, no mes de decembro, 1.013 euros. Ao mesmo tempo ven campo de fútbol de Cabanatán. Repíteme, por favor. 167. No, pero dígame todas as que son... Bueno, o leo xa aquí pon data da factura 14 do 12, do 14. E consumo eléctrico, campo de fútbol novo de Cabanatán, campo de fútbol de Cruído e piscina municipal. Pon decembro 214, 1.013,67. E nese mesmo decreto aparecenos de 2014, do 12 tamén, consumo campo eléctrico de fútbol vello de Cabanatán, 154 euros. Destas, en distintos decretos aparecen... O vello que vai xunto ca casa, vale? Sí. 154 euros. Sí. E o outro 1.013 euros. Vamos, sí. O outro, a ver, non digo, a mí me parece, sempre me parece moitísimo. De feito, estou indo a algúns entrenamentos para pagar unha parte, sí, pero vamos a ver, contesto agora. Que eu sepa, na piscina, en diciembre, como que non hai consumo, digo eu, ou... É unha boa, non quería, pero xa lle vou decir, vale, ben. Igual, non sei. Creo que xa comentei aquí. Non sei, se se acorda xa non o comento outra vez. Recórdase que lle comentei como estaba, agora xa non está, pero como estaba o polideportivo municipal, é o mesmo, estaba o mesmo. Entonces non se acorda, ben. É dicir, non estaban independizados, non quería aclararlo, pero bueno, claro. E entonces, agora xa, mediante unha empresa que se foi contratada fai pouco, están separados Colexio Público, Polideportivo Municipal, xunto ca piscina. Polideportivo e piscina están no mesmo contador e o Colexio Público está no seu, que non estaba desde que se construiu o Polideportivo. Xa non aclaro máis. O cal, nese momento, a obra está feita dentro deste ano de separación que fixo o Lugar, non sei non foi, pero foi no mes de, creo que por maio, máis ou menos, de encarguei esa separación, xa están separados. Pero ata aí, a la piscina, pois a mellor iba co polideportivo, porque estaban separados, non sei. Non sei se non me digo ustedes máis, é verdade. Se vos queres ter... Vamos a ver, isto é, non sei, é que ou eu recibo mal información, leo mal carteles ou leo mal a prensa. Hai un decreto 182 que aproba unha actividade que é o torneo de fútbol 8 de Lousame.
Sí, Eh, non sei onde está. campo de fútbol de Cabanatán. Sí, E celebrouse aí, sí, todos os anos, e hai moitísimo 1, 2 e 3 de maio. Sí, señor. Non se celebrou no... Ese foi outro que eles tiñan xa... A ver, este foi en Cabanetán, se celebra todos os anos, con moita afluencia, moitísimo, e xa está consolidado. E este ano, os de Ruido, quixeron facer, nos finais, pois, tamén un de fútbol base. E fixeron. Este é en Cabanetán, son diferentes, Fixeron é diferente. en donde? No campo de Ruido, do da Silva, No campo novo. no campo que está para inaugurar. Un campo Eles solicitaron, se dixeron que era unha inauguración, que debe fazer unha cousa, pero tiñan interés e esta, digo, E quen era responsable se pasaba? pois responsables éramos todos. Ah, non. O Concello era responsable. Vale. Xa sei que vostede se preocupou moito esa noite por eso, noite do 21, do 23, Sí, claro, 22, claro, se preocupou. claro. E E a as negligencias que hubo, me que gusta hai, que moito, existen... me Sí. gusta, Ainda estou esperando que me contesten en relación con Sí, varios escritos. lle contestaremos todos. No, E se ven aquí, contestaremos, no. e se usted ven aquí un día, bueno, yo despois ao final lle digo, e lle explico todo o que presentou e dou toda a documentación, todo. Non, tiñame que a verdade... Hoxe está, xa vou a decir, mire, hoxe no campo de fútbol da Silva, que non é de Cruído, están colocadas as luces, están colocados os banquillos, están colocadas as porterías, faltáballe a parte de atrás da rede que estaba grapada, que non tiña soporte metálico, tamén lle puxeron, está encargada a barandilla para as gradas, e a subvención que nos daban agora dun convenio para construir o que siga o muro, pois preferimos facelo no ano que ven, porque no inverno mellor non actuar aí. E estamos, pois, facendo unha modificación na entrada do campo de fútbol. É dicir, vostede coñece que ahora mesmo, debaixo do colexio, hai pois, un portalón que accede ás gradas, pequeniño. Vamos a tirar esa separación, que aparte pois, estéticamente deixa moito que desexar, e imos a trasladar ao extremo que dá co polo deportivo, quitando protegido toda a parte de baixo do colexio e tamén toda a parte superior do campo de fútbol, esa será a entrada hacia as gradas. E dentro xa está levantada unha parede pegada, que lle pedimos permiso ao colexio para facelo, e aparte, como queren utilizar eles tamén para outro habitáculo que queren no futuro adecuar ou enfrentar dentro do propio colexio, unha parede para levar o soporte para o tellado que cubrirá, están agora xa fundidas as 3 columnas, o que é a cantina para o club. Vale? Entón, a xente entrará por ali, pasará e queda dentro do que é da cancela exterior, tanto a cantina como a entrada ás gradas. Cando se construya o muro todavía mellorará máis, porque se ampliará máis ese espacio, con muro de pedra, e creo que finalmente, cando se todos temos paciencia, sabemos que non é fácil acabar unha instalación como esa, ao final eu creo que todos vamos a estar, creo, uns o poderán manifestar pola súa posición aquí, outros non, pero no fondo todos estaremos satisfeitos, finalmente. Eu vos espero, e cando podamos adecentar o bosque do neno, e admito propostas con que queira... Pero o bosque do neno non está decentado? O bosque do neno adecentado todo, non, porque vostede sabe que hai un proxecto e a parte me gustaría enseñarlo a longo prazo e moi curto. Se plantaron árboles, se desbrozou todo, poden ir a ver cando queiran, se vai colocar en... Díxeme, só non te matar, porque non se lle deixo. Se falou cos veciños que acceden por a parte de Cruído, por a parte norte, que acceden ás fincas particulares para poner unha cancela nese camiño que sube e que eles teñan chave para poder abrirla e que quede protegido tamén o que é a entrada por ese lado. Tamén hai un proxecto, de acordo co club, tamén se falou con algunhas familias que estaban nesa reunión, de facer, tan pronto sexa posible, ver pola cuadrilla de obras, se pode ser por ela, os vestiarios na parte do fondo eles prefieren ali. Eu escoitei, a verdade que é o que teña razón, non me debo tener aquí, que estéticamente para o campo e para eles que tela no fondo que hai espacio suficiente, e estarían xa ali os vestiarios e tamén os aseos.
agora mesmo, mentre que non hai, van a utilizarnos de polideportivo. Están cerca, hai moitos sitios que están moito máis deficitarios en instalacións, moito máis, e aparte accedendo por as gradas, entras e sales por arriba, co cual está, creo que, de frente ao polideportivo. Eso é transitorio, hasta que teñamos en outros sitios moito máis grandes que o noso concello, estiveron con instalacións moito paulatinamente como todas, pero non se fai todo dun golpe pouco a pouco. Eu pido paciencia, se que é posible, e aportacións, todas as que sexan. Paciencia, sí, pero os cartos que se daban de Estados aí, ainda estou esperando que usted me facilite. Sí, teño esa relación feita, como se queda claro agora. Estaba sin incluir esta, porque este gasto, esta factura, non estaba aquí, al que ven un xeorrec, non iba incluída na relación que lle daba, porque estaba sin aprobar, agora hai que incluíla e se lle dou persoas todos os demais. Referente ao bosque do Neno, eu, que claro, tantas facturas teña que haberse así feito un O bosque do Neno, hai un proxecto. Hai unha factura. Pero xa sei o cal é, mire, hai unha subvención de vicepresidencia na que vai incluída instalación deportiva e bosque do Neno. E na que iban, nesas subvencións, algo que vos teñe molestar aquí nos actividades sobre a subvención, digo nesa subvención iban. O peche, que o peche tamén se fixo, que non había, todo o peche por si entraba dentro dese proxecto. E a plantación... Sí, e a plantación... Sí que é, Sí que é. 33.000 euros. Sí que é. Non se fai con 33.000 euros. En outras cousas non se fai nada. Sí. Bueno, pois é a súa opinión libre, e que eu non me vou meter con a lea que se vostede di. Se fixo ese peche e se fixo a plantación dos árboles que están por a parte de baixo, que hubo que replantalos porque as obreiras non resistiron o mes de agosto ainda regando. E a propia empresa repuxo agora as árboles, que hai que ver porque foi moi todos os días por aí e o mal tempo destes días alguén dobrou, se quería poñer as estacas partiron e que volverse a poñer porque arrope o vento e se non se va a volver a tempo. E, bueno, eu admito por parte da oposición, para a parte da lá onde está a plantación do colexio e toda aquela esplanada que vai hasta arriba, creo que se pode facer unha cousa. Eu lle presentarei en breve un pequeno esquema do proxecto para ali e se hai alguna aportación, eu estou aberta a que aportemos todos para que sea un sitio que está a piscina, están as mesas de pedra, están árboles que se está apañado, está moi bonito, a mí me parece un espacio que temos que sentirnos orgullosos, que hai que mellorar daqui en adiante, que hai que comentar a playa da piscina e outros dos proxectos que tamén me gustaría abordar nesta legislatura e que é unha zona que quedará aí para cando nós non estemos e que é unha que moitos outros que me gustaría contar. Eu, por lo menos, como lousannana, sinto-me orgullosa de tela no noso concello. Seguimos co muro ese famoso. Cal é o muro famoso? O do campo de fútbol. Vale. Parece ser que cando ese muro, cando se recepcionou, xa non, por parte do concello. A que muro se refire? O de consolidación. O que fixo construccións de Río? Exactamente. Sí. En novembro, creo. E hai un convenio que a Secretaría xera para o deporte para pagar ese muro? Non. Ese é outro muro? Ou ese é o muro de arriba pegado ao colexio? Non? Claro, non? Por suposto. Además, usted pregúnteme que eu xa claro. O muro que se recepcionou en novembro, ese acabamos de aprobar agora. Non hai ningún convenio, é unha aportación municipal. Vale? Un muro de contención por... Pero si acaba de ter o gosto aí ahora mismo, entre as facturas do REC, vai ese muro aí. 60.000 euros. 60, 50 algo masivo, 50 masiva ou non recordo, é por aí. Vale, o podemos mirar que acaba de ter o gosto de aí, por eso non vou mencionar. Ben, todos, non sei, agora xente entre os que estamos aquí que nos están escoitando que non saberán, pero todo eso se derrubou e con 2 temporadas seguidos en anos sucesivos. Primeiro se levantou o muro de baixo e se volveu a caer todo arriba. Quizás froito dunha... Eu digo, e eu dixen aos técnicos, moitos comparten comigo a súa opinión, que a malla de coco para taludes grandes non se pode poñer, que o efecto é o contrario, porque se empapa e colle un peso que en vez de soster o que fai a tirar hacia baixo, e tirou aí, e tirou noutro talude deste concello no punto central, vale? E iso moita xente comparte. Eu, desde logo, non o vou poñer nunca ningún talud que sea da miña propiedade se é desas dimensións. Valen para taludes de pequenos xardíns, para que non haga erva, pero para iso non.
E ora, o que vostedes se di, que hai unha formación cruzada, que é a Dirección Xeral do Deporte, é un convenio que é o que te acabo de explicar, moitas gracias, que acabo de explicar ao principio, que estaba que eu aplacei para o ano que ven, me comprometen esa mesma inversión, porque é desde onde acaban agora mismo as gradas ata o outro extremo, vale? Para continuar co que queda da terra, que é un muro moito menor que o outro, de moita menor altura, xa o pode comprobar, unha da altura do colexio vello e outra altura do infantil, que ten todo o que é o sótano o baixo do edificio do infantil, e o que lle resta ten do outro lado, ten moitos menos metros, non? Pero agora non queda ben, sempre desprende terra e o mellor é continuarlo hasta aí. Ese é o que vai estar no convenio que a Secretaría Xeral para o Deporte, vale? Que xa tiñamos aquí o modelo do convenio, pero hai que o prazo para executalo tiña que estar listo a 30 de outubro, setembro veu como veu, entón a verdade é que comprometerme a ter finalizado eso ou perder o convenio dependendo do tempo, que é algo que nadie de nós pode controlar, mellor para todos. Me garantizaron esa mesma inversión para o próximo exercicio. Iso cando foi? Cando foi o que? O que lle garantizaron ese convenio? Fai 15 días, ou así. O 3 do 9? Non, o 3 do 9, eu non podo dicir que fora o 3 do 9, porque non me recordo de memoria. No Falei decreto co 564... secretario xeral de Deporte, falei co xefe territorial, falei con moita xente, todos os feitos, toda a documentación entregada, pero o 30 de outubro está... é pasado mañá. E claro, a empresa di que se traballa todos os días con bo tempo, que se comprometía, calquera empresa ou unha empresa das tres que preguntei, pero que se chove non dá tempo, pero non podemos correr ese risco, porque son fondos europeos e non hai prórroga posible. Vale? Vale, vamos a ver. En varios decretos aparecen reflexados gastos de locomoción de empleados do Concello, non? Sí. Esas facturas existen. É legal eso? Pregúntalle a señora interventora. Non sería máis lógico que se integraran dentro da nómina? Porque unha factura debía ir acompañada de IVA, non? Neses decretos, o que está facendo referencia desde o tempo que leveu aquí, non son facturas, é dicir, tramítense ou métense todos os documentos justificativos de gastos. Uns son facturas e outros son solicitudes de indemnización por razón do servizo, pero non son facturas, e que van nun decreto que lle chamo, non son realmente facturas, son unha solicitud dun traballador de indemnización por razón do servizo. É dicir, non levan nin IVA nin IRPF, porque esas indemnizacións deben ser a razón de 0,19 kilómetros, euros por kilómetro. Pero iso non hai un apartado das nóminas onde sí, é dicir, podese incluir na nómina ou podese tramitar dun xeito separado. Despois hai que dar conta, cando se renden anualmente os modelos 190, etc. Pero, é dicir, están incluídos no decreto, chamase decreto de aprobación de facturas, pero non todos son facturas, son documentos justificativos de gasto. Alguns son facturas e outros non son facturas, como esos. Non son facturas, Eu, para aclarar por que os traballadores, porque se pode aquí estar preguntando por que os traballadores teñen kilometraxe, igual que podo ter eu ou calquera dos que prestamos servicios sobre un traballador, vamos a poner que de unha actividade en Camón e ao día seguinte esa actividade en Mascavia. Non, pero quero explicar porque non está vostede só aquí. Ten a súa outra actividade nas Cascavias. E din eu, vostede máis podemos saber, pero que non quero que quede dúbida no aire. E darse a mesma actividade no outro lado. Son todas as semanas. E como eso, non só un, son varios traballadores. E unhas veces non é unha cantidade fixa, porque unhas veces vai un, outras pode ser outro, e varía, non? Está aí, de feito, algúns están pendientes de
pagar, estamos en ese recoñecemento de dar aí pendientes de pagar, que non pode ser, habendo, por eso facemos as modificacións da base de ejecución, porque se presentou en xaneiro e eran de decembro as actividades, ese traballador o adiantou porque o gastou, porque pagou a gasolina e o gasto que ten o coche, que nunca o kilometraxe vai a pagar o gasto do coche, iso é así, e o sabemos todos, os que sabemos o precio que se paga por kilómetro, pero sin cobrar a estas alturas por non ter feito o REC. Por iso a mí me parece que a modificación da ejecución non é nada do que se pretendía aquí por alguén, sino todo o contrario, que se pretende xeridade, simplemente. En ningún momento, nin quitar a participación aos que fan os que teñen que facer, os que teñen, perdón, que facer o control a función do goberno, e nin nada por estilo. Se non é a evitar e que non pase que queden aí 20 euros, 30 euros, sin nada por pagar, por non hacer o reconhecimento. Non estamos... No, pero non digo que vostedes estén, pero eu quero aclarar. O tema dos traballadores, o que poñemos en dúbida, eso, porque se nos aparece nun decreto donde nos pon facturas, entonces... Se son eses números... Hai reparos en outras facturas, por non aparecer o IVA... Pero non son facturas, non? No, é decir, entonces... se son nesas datas que eu coñezo, vamos a Sí, ver... non, aparece, pero claro, pero si se pode facer a través da nómina, pois non pasa nada, que non afecta ao traballador, nin... Non ten que ver o tema da nómina, vamos a ver. Non, vamos a ver. No, Julio. Hai un apartado. Sí, pero quero explicar por que vai no tema da nómina. Vamos a ver. As indemnizacións por razón de kilometraxe regulanse nun Real Decreto, non? O Real Decreto 462/2002. Entón, ese é un documento justificativo de gasto que ti tes que aprobar. O tema de incluir ou non na nómina, por que ven? Porque se o Pleno acorda rebasar ese importe que ven fixado regulamentariamente, que o 19 céntimos por kilómetro percorrido, pois hai concellos que a mellor en bases de execución aproban pagar pois 24 céntimos. Ese importe que supere, esos 6 céntimos que superen os 19 céntimos, ese sí que están suxeitos a retención de IRPF. Por eso, nese caso, eses importes sí que deben ir na nómina. Se non van na nómina, tens que facer unha retención igual de IRPF e logo ingresarlo a xente estatal non a facenda. Que pasa? Que para dun xeito máis sinxelo, para que se poida gestionar mellor, métense na nómina, pero por ese motivo. Neste caso, no Concello de Lousame non están suxeitos a IRPF, porque son os 19 céntimos. Por un tema de xestión, de control, podelo meter na nómina, pero non ten por que ir necesariamente. Non ten por que ir. Pódese facer, pero non ten por que ir. Debe ir na nómina cando esas cantidades se rebasan, porque iso sí, está suxeito ao IRPF e o tes aí controlado para logo rendirlo a facenda no mes seguinte ou no trimestre en función de cando fagas o ingreso do IRPF. Pero como no caso de Lousame 0,19 non ten retención de IRPF. Que pasa? Que é verdad que pode dar lugar a erro porque pon aprobación de facturas, pero non son facturas, son documentos justificativos de gasto. De repente aparece unha factura revocada e... Pode ser un erro, Non, claro. Pero, a ver, nos equivocamos todos. E alguén xa puxo individual, non sei agora cal é, pero se unha persoa, un traballador, se equivocou con unha factura, a ver, pois, o que ten que facer é abonala, xa está. Non abonala, sino anulada aí, é dicir, non se produce pago ni nada. Vamos a ver, síguenos chamando a atención os gastos do centro de día de alguna empresa, non? Entonces, Combina Social en concreto, todas asociadas a, xa sabemos, por qué? A Cubane, sí. Digo, seguimos traballando con Combina Social, ou a raíz das últimas contratacións se están eliminando... Vamos a eliminar, estamos intentando, na medida do posible que non lo permite o funcionamento interno, intentando, xo debo dicindo sempre, intentando quitar, facer todas as cousas, quitar todos os servicios, como quitamos o mantenimento da luz, pois agora están elaborando, intentaremos, pois na próxima xunta de goberno, durante esta semana, tamén o servicio de limpeza. Contratamos persoal que temos que justificar ante a subdelegación do goberno, porque o contratamos, porque, claro, todo ese tipo de historias que hai que facer nestes momentos, non? Entón, esa parte xa desaparece.
e queda da limpeza, que tamén imos a quitar para todo o Concello, de todos os servicios que se prestan, de todo, o sea, tanto que está prestando Logareira, perdón, como está prestando esta empresa, todos van a salir xuntos. Eu fixen un listado de todos os locales, calculei, lle pasei entre cada entonces, temos lo facendo, e se lle pasou o xurídico para que elabore as bases, a revisará despois xunto coa secretaria, e vamos a sacar. Entón tamén vai desaparecer de esta parte de limpeza. Salvo que En principio, se presente. habíase contratado unha persona para facer a limpieza do centro de día. No, Sí, o contrato... ao principio sí. No, contratou sempre unha empresa, non? Estaría logo a maiores. Unha visita que fixen ali, había unha señora que era que facía a limpieza. Pero bueno, se usted diga... Que sigue habiendo unha señora que fai a limpeza, pero... No. Estaba con un contrato temporal. Sí, vale. Estaría colaborando a limpeza e era unha persoa que era por un contrato da Diputación que veu para... e estaría colaboraría, estando ali dentro. E tamén colaboran na limpeza o que é o uso diario no que é na atención aos usuarios, e iso entra tamén nas funcións das agricultoras. Entón, hai unha parte, non a limpeza de cristales, non a limpeza de cociña, non a limpeza de... pero cando o uso normal de un usuario que levas, vamos a máis para que detalles ao baño, e iso fai a agricultora, ou cando comen, recolle a mesa, iso tamén limpan elas, como calquer centro de día. Por certo, cantas persoas hai actualmente no centro de día, usuarios? 28. E traballadores? Digo polo ratio, esta supérase. Hai 3 en xornada completa e unha media xornada. E eses 28, cantos están a día completo? Ben, ese dato sí que... hai xente que está toda a xornada, xente que está a media, xente que come, entonces iso de memoria ahora mesmo non sei, pero no digo porque no próximo pleno eu traio nos ese decretos que estuve mirando as liquidacións non chegan a 9.000 euros ao mes. Entón, pois, como que non me dan as contas, non? Pero a memoria xustificativa do ano pasado, que iba nun decreto, vostede pudo ver ingresos, gastos... Eu vixo o que usted puxo nos presupuestos, a previsión, e, bueno, non me encaixa porque hai un déficit. A ver, te explico. A previsión que se fai nos orzamentos é calculando o que poderíamos chegar, e se calcula tanto en gastos como en ingresos. Hai unha previsión de gasto. En ingreso, según eso mesmo. A ver, se calcula, a traballadora social que fai, pois, que elabora, que presenta desde o departamento os gastos que aí pode haber, calcula pois sobre 30, supoño que cheguemos a 30, igual fixo cálculo sobre 30, entón calcula os ingresos sobre 30, e calcula tamén as persoas, estas persoas que están agora tamén poden atender a 30, porque se cubre o ratio con as persoas que están agora traballando, da igual que teñan 27 que estean 30. Entón, a mellor vostede non lle dan os ingresos de 30 porque non hai 30, pero tampouco vai haber todos os gastos de comida porque tampouco hai 30. Entendo que lle quero dicir? Nin os gastos de autobús porque non hai 30. Os gastos de autobús son... Ou, perdón, non é autobús, pero microbús. Pois é iso. Despois xa veremos, ao final, que é unha justificativa e a aportación tamén que nos fai que está feita xa a Diputación. Esperemos que manteñan anos futuros e eu sigo facendo a xestión a través da Consellería que se escribe na lei de mes e está dentro de 15 días. Canto temos o resultado do ano pasado? Temos o exercicio pechado? Sí, nun decreto que se foi antes, que despois se carrei dos plenos, porque quero deixalo claro dos plenos. Nun dos últimos plenos foi ese decreto no que aparecía o que lle dicía a conta justificativa no que fai de pechas o ano e é ingresos que hubo, gastos que hubo, aportacións de outras administracións e o saldo final. Bueno, se non... Pero ya, se non a localiza, eu lle digo a Nati que non a deixe e trae o próximo pleno. Señor Turnes, ahora entende por que eu digo de alternarnos. Belén Amado. Podían explicar... Belén Amado Fariña. Sale moi a menudo nos decretos. Sí, pero non me sei... Axuda no fogar, dependencia. Sí. Sí. Pois non sei quen é Belén Amado Fariña, por suposto.
porque non son de contrato aí, é de servicios sociais, pero debe ser a empresa, unha empresa de servicios de axuda no fogar, cando non, para as horas de dependencia, sabe vostede, nós temos unhas traballadoras de axuda no fogar, a veces as horas, e logo temos as horas que van concedendo os usuarios de dependencia, e tamén para substituir vacacións das nosas traballadoras, se fai unha contratación, se pican presupostos, unha empresa externa. Agora mesmo que está traballando tamén dende ali para, xa para o próximo ano para facelo en global, facelo todo xunto, tanto a dependencia como as outras, pero é esa empresa, Se o cambio que vostede de asistencia no fogar é esa. Eu concreto, pero seguro que sí, porque non é... Debe pensar que era unha persona. É que... Non, é que pode ter a xurídica, ter a persona física, e ter a seu nome a empresa, tedes a que factura é ela. Non, é que... Que non sei quen é. Hai facturas... Claro, e todos, é que esa tenda de dependencia todos os meses pagan. Sí, claro, non se cobra en proporción ao que se factura esta mulher. A ver, no, claro que non. Vostede, é que dependencia sabe que hai unha parte que asume que non la... A ver, non pagamos dende o Concello a dependencia e xa lle trae os datos ao próximo pleno, vale? Unha parte paga o usuario, hai unha parte que paga a Consellería, porque lle entra dentro da protocolo da dependencia e consideran e aproban o expediente que conceden unhas horas e aproban tamén a financiación de unhas horas. E o usuario, mediante aquel precio que aprobamos a principio deste ano, recordas que tuvo que ir dúas veces para anotar a legislación vigente, que era do SAP, que era da dependencia, que aprobaban as cuantías que tiña que aportar cada usuario según o seu IPREM, e tamén a aportación que había de conseguir. Para recordar eso, se quere, nunha comisión informativa, poñemos como punto da orde do día, bueno, recoller, tratar da dependencia, cal é a aportación do usuario, estas facturas, como que coste supón o Concello, se que supón a axuda de dependencia, que nunca sería un coste mal gastado, eu creo que sempre ben gastado. Sí, que é ben gastado, eso xa sei eu. Sobre todo nese tema. Porque non... Podemos aclarar algo? De momento, todos os decretos que plantexou puiden pedir Un proxecto, proxecto que se trata de recreación, proxecto museo de recreación, actividade, Minas Santín. sí. Vamos a ver. É un proxecto presentado na primavera. Non recordo o mes, debe de ser o mes de maio. De Loa, non me sabía nunca dentro, e que foi aprobado, e que foi financiado, e que realizouse dentro, non sei se vostede visitou o espacio medio, que todavía está sin vir a inspeccionar, vinieron a inspeccionar o de Loa, os técnicos, e, bueno, lles gustou, e a mí tamén, non sei se vostede quería ver, e digo que consiste. Pode haber que se mellorou a sinalización, tanto a de... se unificou, estaban diferentes, non estábamos en cada legislación dende aquí ata ali, se señalizaron os elementos, se construiu o castillete do Pozo Vello, se construiu, hai dous vagóns que se ve como vai ser, se lle dá significado ao que é o pozo para que o que o visite poda entender como funcionaba, e dentro do museo tanto nun como noutro, que foi todas as pezas teñen agora a explicación do que para o que vale cada unha, se ubicaron as pezas para que teñan un contido, é dicir, antes se fixo moitísimo traballo recuperándoas, colocándoas, pero que se tratou de dar un fío conductor para que visite o museo ou entenda mellor, e de evitar os que queiran, pero representantes dos grupos políticos para que me acompañen un día nunha visita guiada, me gustaría, de verdade, e os invito a que así fales, para que vexan tamén un holograma que é un holograma que se grabou a unhas persoas e se van a gravar máis, porque unha persoa que me interesa moito que se grave, que ese día estaba no médico e non pudo, e a outra, deces tamén que me gustaría que tamén o gravara, e aparece, pois, xa verá, non lle adianto para que o poda ver ali e a ver que lle parece. Está
están intentando mellorar o sonido porque hai bastante eco na sala de compresores, é un edificio que xa temos do teatro dentro e ten unha sonoridade bastante regular. Están intentando quitar de música de fondo para que se perciba moito mellor o que nos contan todos eles e que é o patrimonio material que creo que temos que recopilar moitísimo máis. Despois, me dirán a súa opinión. Dicite, a Deloa, non sei, teño que dicir que nos felicitou. O proxecto barato non foi, non? O proxecto é que Iso tamén correu a cargo do Concello ou entra dentro da subvención? hai unha aportación municipal, está non me recordo exactamente, hai unha aportación, a maior aportación, por suposto, de fondos líder, e nos fixemos unha aportación, pero que xa había dotación dentro do capítulo 6. Gustaríame tamén de que, a ver, si desde o Concello, bueno, pues nos procuramos facer as cousas un pouquinho mellor, porque despois de a xencia tributaria non nos tiren das orellas e non nos metan intereses de demora, debe ser por non presentar o IRPF a tempo ou por algún olvido, pero estamos falando do 2012, hai un decreto no 304 en concreto. Eso sí que teño que consultarlo para poder responder. Dígame cal é o decreto, por favor. O 304. E tamén relativo tamén a mesma historia ou parecida. Cal é o importe, por favor? Son 50,87, é unha cousa tírica. Pois algún error que lle pasaría, Bueno. que hai que evitalo. Bueno, Pero xa lle comentarei de que foi que a xencia tributaria nos tiren das orellas por esa historia, pois... 50 euros. Hai un recurso de reposición tamén por unha obra que, bueno, pois, penso que moitas veces había que, antes de denegar ou tal, pois, mirar, despois ao final, resulta que hai que aceptarlle e darlle a licencia. A ver, puntualice, é que non sei que se está referindo, porque temos varios. Decreto 322. Sí. Rosana García Blanco. Sí, perfil. Sí, e que quere dicir vostede, dígame. Digo que, A que eu lle podo informar, porque podo. En principio, eu o que di o decreto. Que negouselle facer un pombal, e máis... Como? Facer un pombal. Comisión informativa. Non, comisión informativa. A parte me interesa moito que coñecete este tema. Eu leo o decreto, vexo e non me encaixa de que primeiro se lle denegue, despois que haxa que non presente o recurso, que se lle acepte a... Sí, non, No, sí, pero non é así, son moitos, hai moitas cosas intermedias. Eu leo que leo. Eu digo como está agora. Eu leo Agora que mesmo leo. se lle dou, se lle A información mandou, que me chega. pero hai máis neste caso. Non a teño, eu... Sí, ten máis desa licencia, pero reviso os decretos. Pero non se preocupe que eu lle recopilo. Ahora mesmo estamos, se lle dou, tiveron un prazo durante o mes de agosto porque sabe que en agosto o xulgado pois Sí. e que non tiña, que a persoa, o abogado que lle leva as persoas o tema, chamounos que non iba a estar no mes de agosto, que o xulgado non estaba e que si podíamos concederlle hasta setembro que se reincorporaba e se lle dou ata o día, creo que o día 15 deste mes, non sei se xa presentaron ou non nos... O día que tivemos xunta de goberno preguntei no xurídico, pero bueno, miraremos estes días e para a semana sei que chegou. E na comisión informativa xe que falamos deste tema, pero non entendí cal é a pregunta, de verdade. Eu vou informar de todo, pero non entendí a pregunta. Por que se lle denega, se despois se lle admite, o que? Vamos a ver, primeiro denégaselle a construcción desa licencia que ela pideu. E despois ela presentou... A esta persona? Sí, ela presenta un recurso. Non. Entendí mal, No. ou li mal. É que tamén vostede non No. ten unha mala interpretación, pero xe lle direi, eu lle explico. Vale. É contra un terceiro. Unha denuncia desa persona contra un terceiro. Si o que eu digo. Porque hai varios terceiros, creo.
O decreto 322. Ah, non quires. Aquí de fetixo usted, Ben. eu falei de E 322. que hai tamén outro caso E fale- igual, vale, sei, non sei, ese expediente está por resolver. Vamos a ver, no 336 aparece aquí que é a primeira vez que nos vemos. Loreto Vázquez Lemos. Por primeira vez? Pois sí. Non. Vale. Entón eu non fago o meu traballo, outro que ir para casa. Non, hombre. Hombre, é que... Hai máis traballo que ese, hai máis veces que veo porque é dúas semestral Trimestral. ou trimestral. Trimestral. E a primeira vez que ven? Eu sí. Nos decretos, sí. Bueno, é que claro, desde marzo non levo igual... Explico yo de marzo para que Igual- se quede tranquilo. No, que igual empezou este ano. E eu non me dou conta. Non sabe quen é. Non. Pois Con é- elaboración de contidos en redes En sociais, todas as empresas, página web, vale, pois é unha impresa. empresa que ten tamén factura igual que na que antes mencionou, que era no servicio de domicilio unha persoa, pois aquí tamén é unha persoa que leva a súa empresa, Pero desde e cando que está nos, isto? pois desde fai máis dun ano. Pois non, pois nos decretos non aparecían. Porque outra cousa non fago, pero lelo sí. E no REC, que hai por aí, revisou as facturas que van no REC, no seu REC. Pois a mellor ten aí as facturas no REC. Sí, que las reglas. É a mesma cantidad, sí. Vamos a ver. Vale. Decreto 338. Refiérese a un señor que lle chama José Manuel Roibás. Hai unha partida de actuacións previas 54-2013 e outra procedimento reintegro por alcance B200-2013. Isto refiérese... Sí. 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 Refírese ao caso do tesorero, para que todos se entenden. O tesorero e o señor Roibás, o señor para non... o señor Roibás é o letrado, que vostedes saben, que ten toda a información, toda dende o principio, Bueno, pero... é o letrado que nos levou dende o inicio todas as actuacións no Tribunal de Contas e todas as actuacións que nos vai seguir levando, porque todavía non sabe o xuicio que ten que sair finalmente, pola vía penal. Vale? E o señor Roibás. E... Non era esa pregunta que me quería facer? Ainda non acabo de cobrar, logo. Sí. A ver, acabo de cobrar todo o que fixo. A ver. 29.000 euros. Sí, señor. Súmellos o resto e xa veo depois onde nos saleu. E cando vexe por aí salgo de... Sigamos. A quen? Ao señor Roibás? Sí, daña. Vale. Sigamos. É que temos un letrado que tamén nos pasou unha factura. Pásanos unha factura cada 6 meses de 3.600 euros. Sí. Pero non Ben, vamos a explicar. decretos de cousas dele. Entonces, digo, Pero usted coñece, se pode facer, pero vamos a ver. o Vamos a ver. letrado, sí. O letrado No, municipal. se pode coñecer as súas funcións. E o que levou. Vostede sabe, O único que sei é o que usted me dixo de que os contenciosos que había con Fomento. Ben, Non sei de nada máis. E deses recurrir- algúns levos o da Diputación. No, Hombre, no. vale. Pois nun decreto aparece un Fomento, un contencioso con Fomento e está implicado que nos sale gratis o letrado da Diputación. Das nosas... No. Sí. No. Bueno, pois logo leo mal. Estou fatal. O que se referirá é que o imposto ao que recurre FCC recurre un imposto que lle cobra do Concello que cobramos a través dos servicios de recaudación da Diputación e que eles non o queren pagar. O ano pasado defendeunos ese letrado que vostede di, que non que está falando dele, de que o que está que temos no Concello, non? Como asesoría externa, con esa cantidad de... 3.630 Sí. cada 6 meses. Efectivamente. Vale. E nos levou ese recurso e o ganamos o ano pasado. E este ano, curiosamente, o volveron a recurrir o mismo, pero deste ano. E tuvemos que volver a darle e volver a mandar outra vez e, por suposto, volveremos a perder. E
máis cousas. Sei que temos outro caso agora mesmo tamén con ex, e con o caso relacionado co marisqueo, que xa lle explicarei nunha comisión informativa, e que tamén non o levou el. Que non me aparece ningún papel onde me aparezca o señor Alonso por ningún lado, por eso digo que non sei. O señor, el fai, e nos asesora en outras, o sea, os pleitos eses os leva el, e non levou outros que vostedes saben, Pero temos un que teño que estar no un luz, tratado de defectos anos. pero, sí, e que ten moitísimo traballo, moitísimo. Sabe que temos de baixa, fai, senón aquí temos xente que pode, cando vostede pregúntelle noutro fora de aquí, se hai moitísimo traballo para facer, moitísimo traballo. Ao mesmo tempo non temos a ninguén no xulgado de paz, que está de baixa, temos que asumir, e así non ordena o xulgado, que asumamos esas funcións por parte de funcionariado do Concello, asume tamén ese horario, ese servicio dentro do seu horario, a partir do outro máis, moitas máis horas das que teria que estar, non? Quero dicir que desempeña o seu traballo. A parte disso, sabe que, por exemplo, o lunes eu teño que ir a conciliación a despois xuicio, este lunes, que é o día 21, que vostede tamén informe desto, vostedes, e aí nos representa a Diputación. Nos podería representar o letrado como se debe? Sí, e vostede tamén sabe as razóns polas que non o fai. Vale? Eso usted me dixo. Pero, si quere, pues entonces outra vez convoco a ese señor e digo que yo digo a vostede personalmente, e digo yo que me transmiten, ¿no? Que por razóns, si unha persoa está relacionada quasi familiarmente con alguén, pois non lle parece ético e a mí non nada que me diga, sería pelo contrario, en contra do Concello, que represente, non pode representar o Concello e representar a alguén que denuncia o Concello, non? Ao mesmo tempo. Os abogados danse moito mal. Bueno, iso dixo vostede, Digo eu, sí, digo eu por sufrindo. Vamos a ver, no decreto 365 aparece unha factura da reparación da pista de acceso a Serbia e bordeando a aldea. Sí, señor. De acceso non será bordeando a aldea, porque eu... Non se accede a Serbia por ali? Bueno, sí. Tamén en Camuros pode ser por a Serbia. Bueno, a comparación a ben é unha hipérbole, pero bueno, digo hipérbole. Fíxose como un aglomerado? Sí. Non, señor. Non, non sei que, eu creo que é. Sí, señor. E había, sabes... paga o Concello eso? Sí, señor. Sí, señor, vale. Sabe como estaba esa... Sí, eu teño as fotos, Sí. E digo eu, hai lugares no Concello de primeira categoría, de segunda e de terceira? Non. Non. E aos veciños páganselle todas as obras e outros non? Estaba aclarando a súa pregunta o meu compañeiro. Gracias. Por a súa paciencia e por escoitarnos. Non, digo eu, siga, señor Paradela. Non, estou preguntando si todos os veciños do Concello son iguales. De primeira categoría todos. Bueno, entonces por que uns teñen que pagar as obras e outros non? Boa pregunta. Ningún veciño ten que pagar as obras, pero o que é, creo eu, e aparte, ningún veciño ten que pagar as obras. Estou equivocado. Está bastante equivocado. Vamos a ver, eu sei por lo que se refire, porque xa contaba, no, pero deixeme falar, señor Iván, porque entonces temos que facer aquí, vamos a facer unha reunión deses veciños, vale? E onde estemos todos os dous concelleiros presentes, ambos, os que son dese lugar. Hai unha obra, refírese o señor concelleiro Paladera ao lugar de Burzó, e no lugar de Burzó hai unha primeira actuación, unha primeira fase dunha das entradas, que é a primeira entrada, indo, quero que quede claro, ademais, indo dende Ascavia, vale? Entonces, presentada a obra aos veciños onde se recollen pluviais, porque non hai canalización e se conduce toda a auga a un punto máis baixo que xunta a ponte e se producían ali desbordas nese punto. Entonces, eso se lles puxo aos veciños desde o primeiro momento a que lles falan. Antes de facer o proxecto, cando foi o proxecto, se lle dixo 3 actuacións que eles me pediron, 3 e unha pequeniña 4, para planificar así les ofreceron desde o primeiro momento, incluído o pai dun dos concelleiros do seu grupo. Foi o portavoz nese momento dos veciños, e o pai lle agradezo infinitamente, e foi o que dixo, plantéxanos desde o Concello unha actuación e nós queremos colaborar. Entón, nós, o que non fagades vos, pois nós facemos unha
parte, imos así colaborando ano a ano, vale? Entón, nós plantexamos esa parte e dixeron, nese momento, hai unha casa que se ten retirado e nos decía, se nós negociamos cos veciños, e un deles da comisión xa era propietario, nos desmontades eso? Sí. Sí, nos desmontamos eso, vale? Logo viñeron outro plantexamento, eso está tapar os baches que estén grandes, canalizar todo e facer recolla de pluvais con arquetas e conducir pois ao regato, o río que hai aí. E pasar despois o do riego. Eles dixeron que prefería, en vez de facer outro, a mí foi o que se me transmitiu por parte deles, en vez de facer outro camiño, empregalo aí e facer aglomerar. Además viñeron tres persoas, 4, vale? E entón esas persoas viñeron, agradecería que na próxima vez me estuviera vostede, e vostede, son máis testigos, e se queren que traigan vostede. Entón, se quedaron en facer o aglomerado, en que querían aglomerar, vale? Entón, eu lhe decía que un proxecto que está aprobado, que se presentado na Diputación, facer ese cambio a maior centro se pode facer, pero non tínhamos nese momento xa consignación orzamentaria. O que non podíamos modificar aquilo porque non estaba tempo logo para sustentar. Eles dixeron que non había problema, que lle valoraran, pediron unha valoración, eles a pediron, creo que aceptaron, non sei, son as últimas noticias que teño, creo, e que van a facer así. Eu fixe un escrito dende aquí para a cesión deses terreos a outro, e vamos a facer as cunetas en hormigón, se van as cunetas en hormigón na parte máis ancha, queda unha entrada da aldea moito máis ancha, e colaboran, que creo que é o ideal, e que está pasando en máis sitios dende fai tempo. Son poucos, pero espero que cada vez sexan máis, en que hai unha colaboración, pero hai máis sitios, unha colaboración veciñal e municipal. E creo que non é algo que nos tiña que molestar. Eso pasou en CES, eso pasa en Merelle, eso está pasando agora en Burzón, e espero que se estenda a máis lugares. Nós poderemos facer máis actuacións e máis veciños. E se iso molesta, que se dixera nese momento, e entonces non se facía, e se esperaba o ano seguinte para poder un aglomerado. Vale? Outro decreto. E unha reunión convocarei cos veciños urgentemente porque me parece que hai malestar, pero a petición do concelleiro do PSOE quero pedir unha reunión cos veciños de Burzón. Por certo, ali en Serbia hai uns badéns que me parece que non son moi legales, non? Na pista, na carretera. Na carretera de Serbia? Sí. A que se refire? En que carretera de Serbia? Na carretera xeral? Que vai desde Comparade a Fonte Frío, sí. Se refire, ali iso fai tempo, sí, que hai algo que pasaron os veciños, unha conducción de agua fai tempo, se refire a eso, non? A irei a mirar, non sei, señor Valdera. Sí, vale. Pasaría a verlo mañana. E lle informo no próximo pleno. Seguinte pregunta. Vamos a ver. E cando vos vai rematando, Se non alternamos, digamos tamén a intervención ao señor... Mira, vou dicir unha cousa, eu non teño presa. Solamente teño unha pregunta a ser maior. Seguro que a secretaria sí. Eu non teño culpa de recibir os Eu non teño, non, estar desde pero marzo mire, por favor, lle pido, sobre todo por os funcionarios que están aquí, que sigan. Pues esto... Vamos a ver. Hai... No mes de maio, resulta que encargamos de unha empresa externa limpieza de desbroce en todas as parroquias, en casi todas, ou en algunhas, non? Pode ser. Coincidindo 15 ou 20 días antes das eleccións. Sí. Sí. Te pagamos 10.000 euros en desbrozaje, como trator, 418. Temos outro decreto, vamos apurando. Sí, por favor. O 438, hai unha reparación dun vehículo do centro de día. Sí. Pero ese vehículo me parece que é novo, non? Sí. Casi 2.000 euros. Sí. Pero o que pasou? Nada. A rampa de acceso para... Non lle pasou nada.
Ahora tengo unha pequena reparación, avería. factura, vehículos... Sí, porque igual pusieron reparación de factura, pero foi a colocación da escalerilla para acceso da silla de... E pon reparación. Sí, pero é esa factura. Vamos a ver. No 443, No 4, 43. Hai unha Arestora Consultores. sí, Podíamos explicar... por suposto. Sí, Programa Aurora. sí. Programa Aurora é un proxecto que presentou este equipo de goberno da área de servicios sociais ante o Ministerio na Lei de Igualdade. Non lo concederon e quitamos a concurso impartir os cursos para entre as mulleres. Entón, están en partido dende o mes, bueno, xa están agora rematando, vale? Entonces se presentaron varias empresas e a que foi adxudicataria foi Arestora, esa empresa, e a que está desenrolando o programa. E a persoa que tuve que ir a Madrid da reunión Iso todo está subvencionado. por o Ministerio. Ao 100%. Hai unha porcentaxe mínima, que é insignificante, que aportamos desde a área de igualdade para o empoderamento da muller, a incorporación ao mercado do traballo, todo eso, e que se considerou interesante, e desde aí, somos o meu Concello de Galicia, que fomos, iso nos aprobou ese proxecto. Vamos a ver, no 457 hai unha factura que se refiere á recollida de dos cans, inxestos. E teño 3 para recoller uno noutro sitio, ella sí. Vamos a ver, eu digo eu porque eses cans apareceron na miña propiedade. E eu teño 3 na miña. Eu Deben estar botando os seus temas a mí, eu xa estou petando os suspeita. eu preguntei canto costaba e me dixeron que nada. A ti dixeron que nada? A min, eu preguntei no Concello porque eu din paso ao Concello. E me dixeron que a recollida que non se cobraba. Non sei, porque que lles foi a recoller? Que lle dixo que non lle cobraba nada? Aquí no Concello, Usted dígame que lle dixo. pues non está presente. Falar de que non está presente, pois... E teño que outros 3, vamos a ver, mire, vai a comprobar vostede aí, que creo que ten un dos REX, porque eu revisei as facturas que se incluían, e vai a ver que hai un que é de alimentos para animais, ou alguna cosa así, vale. Cando estábamos na carrera, que, bueno, se dividiron, ahora non sei onde están, teñen casos en domicilios particulares, chamelles por teléfono un día e está cabalcamento de presidente, bueno, están aí, vou intentar localizarlos, pero de momento non están, vale? Entón, cando nos llevábamos un can, tínhamos que comprar de pienso, por eso aparecen esas facturas, tamén costaba, vale? Aparte de darlle o generador de darlle luz, etcétera, todas esas cousas. Pero bueno, dábamos por ben empregado porque os canos estaban ali e logo, ao final, moitos iban a un fogar onde iban a estar ben cuidados, non? Pero cando temos que chamar a boiro, cando nos viña a recoller a empresa que nos cobra por cada can, eso, e que o saiba. E aparte, sabe que vou a facer? Que nos ten un presuposto e lle vou a persoa que lle dixo vostede que non costaba nada, ou a repartir de todos os traballadores do Concello e lle vou a dar tamén a vostede. Iso é o que nos pasa. E agora hai 3. Eu preguntei... Que tamén eu quero decir, por se hai algún interesado, hai 3 cans ahora mesmo, pequenos, cachorros, moi bonitos, que están esperando se alguén nos quere adoptar. Se alguén nos quere adoptar, que se dirixa ao Concello, 981-820494, que durante esta semana, porque senón nos vamos a entregar nunha perreira. Eu que sei que chamei... Nunha canceira, perdón. Chamei e preguntei, despois de que viñeron a recoller, me dixeron que nada. Entón, bueno, eu por eso... Pero vostede cree que nos íbamos a pasar, que nos íbamos a pagar unha factura a alguén que non nos cobra nada? Non me malinterprete. Entón, non entendo a pregunta. Vamos a ver, eu deixo o decreto recollo e eu digo, se eu teño que pagar isto, eu xa o preguntei. Pois sí. E eu cada persona que me di, temos un cara, digo, por que sabe que nos costa que nos diga buscar isto? Non é tanto, eu digo, entón, a mellor intentan os que teñen intención. Eu, se non quixera pagar, non recollía. Quedou isto claro. Vale, pois eso. Silencio de creer. Vamos a ver, na depuradora de Mesenda hai varias facturas de reparacións. Sí. 300, pico, levantar, non sei. Mire, hubo que abrir
sabe que as depuradoras teñen uns filtros, non? Que poden ser... Os decantadores. Non, filtros. No, Filtro. pero non son depuradores, son decantadores. Bueno, vale, chámelle non sei de que, Non, vale? son As o nombre. depuradoras, as édaras, as pequenas son édaras. As edades Que son poden, outra que cousa. poden, son, tamén se chaman así, son biolóxicas estas. Anaeróbicas. Son aeróbicas, non? Son mecánicas. Bueno, pois teñen dentro uns filtros. Bueno, como estaba colmatada e aparte entrara moita area, hubo que abrila e hubo que vaciar todo o que ten dentro. E se vaciou. Foi unha pala. E terá que haber unha factura de iso. Non sei que é a empresa que factura, pero foi unha pala. Hai que estar como está no decreto. Cal é o decreto, por favor? É o único. 502. Vale, o miramos e que informa no próximo pleno. Eh, Siguiente decreto. Vale. Depuradores, Son 450, varios. 502. 502. Está o que tiene puesto de marca, ¿verdad? No 508 508. hai Servicio Grúa Mantemento Campo de Fútbol de Lousame. Cal é o campo de fútbol de Lousame? Temos O dous da que Silva, usar. o da Silva. Ah, non. Como así, o decreto. Sí, pero é o campo de fútbol. É por acá. É ese, o da Silva, vale? Pero foi na factura da grúa. Dígolle para qué. Vamos a ver, a grúa foi. O día, Non sei, creo que sobre o día, pero pero... eu acordo, pero eso acordo, lo que non me acordo non lle podo decir. A finais de maio. Nos suministraron a rede. E para colocar a rede, temos que chamar, me parece que foi a... non estou segura, da empresa. Non sei se é Nito, porque ten unha grúa grande. E para dende a carretera, poderse subir os nosos operarios e dende ali ir engarzando a rede que está na parte do campo que dá a carretera xeral. Outro. Non no decreto de reparación campo de fútbol de Cruído. Reparación campo de fútbol de Cruído. Así, xenero. 230. É un De quen é a factura? Mira ese decreto. No 508 tamén. O 521. Tamén falamos, seguimos cos campos de fútbol. Pero temos o decreto. Porterías metálicas. Reparación. A reparación por campo de Cruído. Valores como funcionan. Quen é? Fíjame do vecino. Vale, non son moi ben, que non sei, eu non sabía quen é o proveedor e non o sabemos, non lle podo decir, senón lle diría, porque hubo varias reparacións. No. O próximo día lle digo, que decreto é ese, non fala máis. 508. Ahora o 521 tamén. Opciona. Sonan. Eu non, sí, señor. Porterías para unha subvención de deportes da Diputación. Estou me sorprendindo a mí mesma. Son baratas, esas porterías están subvencionadas? Ou... Sí. Sí. A ver, a subvención era dese importe, No, vale? no decreto non... Sí, vamos a ver. Todos os anos salen unhas convocatorias para as diferentes áreas, cultura e unha promoción económica e outra en actividades. Pedimos sempre nas dúas, aportamos a promoción económica en actividades. Nos concederon esa cantidade, facturamos esa cantidade, a pagamos e isto aí é que ten vostede. Que non me dou. Veña, ánimo. Vamos a ver. O 542. Servicio de Transportes Centro de Día. 1.500 euros. Sí, señor. Curro, Pois mire, que explico pasou? perfectamente. Pois mire, metes estivo o coche nesa avería que poñía aí, nesa De reparación, 1900, poñendo que é para... que é a instalación, si é que a rampa ten que ser homologada, teñen que ter o coche ali e lleva uns días. Nos tivemos sofrimento que nos podía facer o servizo e o podían facer posteriormente e nos cobrou eso durante cantos días, señor? Foi unha semana e pico. Lle diga exactamente o próximo día nos vemos, os días que foi de servizo, e o que tardou o taller, cando se o coche, cando se trouxe o señor concelleiro. 500 é o máis barato que conseguíamos. E despois... Sí, Quería decir, creo que era para solucionar. Da igual, os supostos son 1.500 e pico, si cando lle digo os días que son, se lle dá o precio por día. Siguiente decreto. o 538 fala da desestimación dun recurso nas bases de contratación dunha xericultora a tempo parcial e está firmado pola alcaldesa esa desestimación de recurso e máis pola secretaria María Celia Narcellas. Extrañoume, chocoume porque que o sepa está de baixa esa secretaria. Pois debe ser un erro de
Cando se copia e pega calquer documento, sí, Bueno, pero é iso, a secretaria non era ela, a secretaria era, o sea, digo, usted o sabe porque falou deste asunto comigo e non trasladou o xurídico, que foi o xurídico, que había, foi por presentou as alegacións e máis na ti. E as miramos, non estaba Paula neses días, non sei por que esperamos a que viñera para que resolver, era un dos temas urgentes que tiñamos por contestar, que foi cando dixen na prensa, recordo que dixen que sí se iban a responder as que se estaba, porque non estaba a secretaria. Pero ese é un erro. Tamén encontrei dous, o outro día apareceu un, en que tamén aparecía Celia e se dou conta Marita, cando mudou a firma, e digo, ai, que está Celia, porque cortan e pegan, nos comunicados se deixan a secretaria que estaba, pero non é máis que un erro dese tipo, vale? Que se subsanará e non te volvan a facer, porque é unha... hai que tomar nota que non... algo que non tema directo. Dice a palabra ao señor para... Pero usted, Sí, pero é unha ironía. Sí. Non sobre a limpia que vai, parece que se vai a retirar unha viña aquí no camiño. Sí. E non sei, porque a min... Xa se cortou no sur. A ver, iso é un tema bellísimo. Xa fallamos. Bello, dixen, bellísimo. Non bello como antigo. De feito xa cortaran as cepas, pero estaban os postes. Deixaron os postes e deixaron a paz. Deixaron que ainda ten un viño que están esperando que un traballador municipal vai a recoller o viño para poder cortar. Que ben. Pero o que dixeron é que se lle entrou na súa propiedade, que se lle botou un carvalho. Sí. Eso que foi un erro ou foi... As cousas pasan. Nas aldeas as cousas a veces pasan. Está aclarado con él, pero iso porque non se pode ter boa vontade nunca. Hai que sempre... Valeu para aprender. Valeu para aprender moito. Tenemos que juntar a votar. Bueno, si vos creéis, bueno, vou claro despois porque tampouco quero que... Sí, pero quero comentar ademais. Yo comento. Pero bueno, non creo que por 4 uvas vai a matarse un vecino a outro, pero polo carvalho creo que houve algo de bronca, non? Hombre, é xusto, a parede foi xusta a bronca, debe de ser, a mí me parece xusta a bronca. Non se pode facer... No, pero non solamente eso, non se refire a eso. Non, os veciños. Non se pode decir que unha propiedade é pública tan de privada. Y que corta PM, No, ben, non, que é público. E o culpado entonces é que non se pode preguntar, é que hai que coller, e antes e terceroperar. Non te podes fiar de nadie. Se aprende, efectivamente. Tampouco tan... Pero bueno... Seguimos, siguiente decreto. Nada máis, bueno, Sí, levantamos sí, entonces a sesión. Vamos a seguir cortando Paula, viñas, non? vai. Vamos